Chegou Venres de Dores e imos celebrar que comeza a Semana Santa con Paco Luis, o artista que representa as confrarías de Pontevedra con figuriñas e miniatura. Además saben que este venres é Venres de Dores, e no que anda aí adiantámonos a Semana Santa, pois visitando unha exposición ben singular en Pontevedra. Pasos, confrarías e imaxes en miniatura, en 5 minutinhos. Paco Luis, contame, como comezas ti a facer estas figuras? Pois isto nace, primeiro, por a jubilación. Segundo, me detectaron lo que es el Parkinson. O que me dixeron é que no Parkinson tuvese as mans ocupadas. Antes de salir nas procesións, quitolle unhas fotografías para facelo máis ou menos que parezca na realidade. Vexo que estades aí observando a obra de arte de Paco Luis. Que vos parece? É unha maravilla, é unha preciosidade, de verdad. Semana Santa xa está aquí e queremos poñer en valor a arte de Paco Luis, que creou 200 figuriñas de terracota das confrarías de Pontevedra e que todos podemos admirar nesta escaparate. Paco Luis, contame, como comezas ti a facer estas figuras? Pois isto nace, primeiro, por a jubilación. Segundo, me detectaron lo que es el Parkinson. O que me dixeron é que no Parkinson tuvese as mans ocupadas, que eu levo máis de 60 anos procesionando na Semana Santa de Pontevedra, e ocorroseme a idea de dicir, bueno, pois vamos a facer todos os cofrades e toda a representación. Claro, isto leva moito tempo. As figuriñas faz primeiro unha, despois aquí tes un molde, podes facer de dos en dos, nunca repetir moito, porque es que senón parece que son fotocopias. Tes que andar a mezclar colores para que a xente non me poda dicir, é a nosa, pero os colores non coinciden. Si chove na Semana Santa, moitas destas procesións non poden sair, e ti das a oportunidade de que chova ou non, a xente poida gozar delas. E a xente, pois mira, ven e dice, mira os rapaces, mira a miña cofradía, e mira tal, e a min eso cheame de orgullo de que eles, pois, podan disfrutar. Esta sería unha mostra, eu creo que de todos os materiais, cores que ti empregas para facelo. Antes de salir nas procesións, quitolle unhas fotografías para facelo máis ou menos que parezca na realidade. Porque son unha persoa religiosa. Claro, hai moitos que isto dai o mismo. Na figura, por exemplo, que tedes aquí do Jesús caído, pois hai xente que che mete os muñecos estes, os para o móvil, toda esa cousa, non? Para simulando con unha cruz e tal, e non son desos. Vexo que estades aí observando a obra de arte de Paco Luis. Que vos parece? É unha maravilla, é unha preciosidade, de verdad. O único que botaba de menos o que dirían os faroliños das da Veracruz, pero bueno, porque eu son da Veracruz. Amigo, o sea que falta xusto a túa personaxe. Efectivamente. Bueno, pois eran vosos faroles. Moi ben. Hai compromiso de que pro ano hai faroliños aquí na da Veracruz. Que arte, que maravilla. Ven a Semana Santa aí xa.